no corazón do miño na... Boas, Xermán. Boas tardes. Con respecto ao Observatorio Galego LGTBIQ+, que tivo lugar agora, o 27 de maio, quería facerte algunhas preguntas. De acordo. Primeiro, crees que o observatorio ten un impacto moi positivo na sociedade? Ten un impacto positivo dende o principio da súa creación, dado que o reunir a todas as asociacións nun mesmo núcleo e participar todas as asociacións e pornos todos de acordo en camiñar en unha sola liña, iso favorece moito o colectivo LGTBI. Na seguinte pregunta que quería facerte é sobre se a unión de todas as entidades que participan no observatorio, asociacións, sindicatos, universidades, a Xunta, se tanta disparidade de lugares de procedencia pode producir que chegar a certos obxectivos custe máis que noutras situacións. A ver, cada un ten unha forma de pensar, pero aquí o que se trata é de pôr as formas de pensar de cada un de nós non solo traballar no personal, senón traballar cada fora. É moito máis fácil traballar todos xuntos, apartando ideoloxías sindicais, apartando políticas, é moito máis fácil colaborar. Vale. Finalmente, a última pregunta que teño é se tiveses que mellorar algo do observatorio, que sería? Boa pregunta. Se tuvera que mellorar algo do observatorio, non melloraría... Algo tanto a nivel de funcionamento ou, por exemplo, a nivel de lugar onde se fai o observatorio ou... Claro. Máis ben non miro tanto dificultade nos traballos en sí, senón na accesibilidade, que todas se fan en Santiago. E sería bo que, polo menos, unha vez crezamos un pouco máis, se dispare un pouco máis cara ás comarcas ou cara ás cidades, non? Por exemplo, un Coruña, outro Lugo, Ourense, Pontevedra e Vigo. Pois ir rotando así tamén mírase a dificultade que ten a población, por exemplo, nós no sur de Pontevedra, en acercarnos a Santiago. Vale, pois moitas grazas, Xermán, polo seu tempo. Nada, gracias a ti. Unha loita, cores no vento, esperanza que brota,